gracias pola súa breve introducción histórica. Será hora de que comparecese vostede hoxe aquí para falar deste tema dende agosto, que designaron vostedes o Meixoeiro como centro de referencia. Dende entón só tivemos unha moi desafortunada comparecencia do señor Rubial en comisión, a que despois me referirei. E, por certo, entendo que nun futuro próximo terá que vostede vir tamén a dar contas aquí do escándalo de Cofer e do que hoxe pois dan conta os medios. Temos que aclarar moitas cousas aquí, saído da improvisada decisión desafortunada do Ministerio de Sanidade de introducir no noso continente unha enfermidade que non existía ata entón. Hai que lembrar absolutamente todo isto. A xestión do Ministerio e os nefastos resultados teñen que ver, obviamente, co recortes, co desmantelamento da sanidade pública. Se dixo aquí, en Madrid, pero non só en Madrid, porque Carlos III era un centro de referencia para todo o estado de enfermidades infecciosas. Foi desmantelado, deixando sin UCI, sin laboratorio de microbiología, sen banco de sangue, sen protocolos. Comprenderán que un logo teña justificacións para afirmar, como fixen onte, que o Partido Popular odia a saúde pública. Os propios profesionais advertiron xa en abril do erro que supuña a asignación como centro de referencia a un centro que non tiña medios. Profesionais todos, dende quen se encarga da limpeza ata quen atende directamente os doentes, que son que ne sufrimos sempre directamente a incompetencia dos seus gobernos. O resultado xa o coñecemos, unha xestión penosa, con responsables ausentes, incluída a señora ministra Mato e o impresentable conselleiro de Sanidade da Comunidade de Madrid. Coa demonización dunha profesional, dos profesionais e das profesionais, para posteriormente ter que desdecirse cando o dano xa estaba feito. En Galicia copiamos esa mesma improvisación. Sorte, porque semella que só estamos encomendadas a sorte, sorte que todavía non chegase ningún paciente. Vostedes, o traveso da Comisión de Sanidade, nesa comparecencia do señor Rubial, afirmaron que o Ministerio lles obrigou a designar un centro que era un centro por comunidade autónoma. E, sin embargo, esta decisión xa estaban vostedes a barallar na pasada primavera. Iso non o contaron na comisión. Non contaron que non era o Meixoeiro a súa primeira opción. Non contaron que a decisión foi tomada, ata última hora, cando xa tiñamos en España o primeiro enfermo de ébola. Actuaron, polo tanto, vostedes con improvisación. Non foi ata entón, ata agosto, dixo vostede antes, que se interesaron, ademais, tamén pola compra dos traxes. En agosto, a Alternativa Galega de Esquerda preguntábamos xa polo tema, pregunta que foi desenrolada precisamente nesa comisión do 2 de outubro, xusto antes de que se confirmase ese positivo de Teresa Romero. Uns días antes, foi esa semana. E ese día díxeronse cousas moi graves. O señor Rubial afirmou, e así fica grabado, e digo literalmente porque é gravísimo, o material para os equipos de protección individual é material de uso común nos hospitais. 2 de outubro, é moi grave. Amosa un descoñecemento tremendo sobre as medidas de protección ante o ébola. Vostede deberá respostar tamén por el hoxe aquí. E respostar unha pregunta que eu fixen nesa comisión e que non foi respostada. Porque, por que se mercaron varias veces traxes, que custo tivo, equipos de protección que non valían? Mercáronse uns en agosto, non servían. Houve que mercar outros, eran todos talles XL, non había diferentes tallas, non servían. Renegáronse a respostar nesa comisión do 2 de outubro, non aclararon nada. E posteriormente, este señor di que o material é o que se usa habitualmente. É increíble, vergoñento. Iso sí, terán que explicar por que o protocolo que vostedes teñen colgado na súa web fala de uso destes EPI nos PAC e por que vostedes lles enviaron como kit de ébola, que de maneira irónica coñecido como kit da señorita Pepis para o ébola, un paquetiño deses transparentes, deses de esterilización, cun par de luvas, unha bata de estéril, esas que se usan pois en quirófano, e unha mascarilla de quirófano. Simplemente, de que tipo é iso? De que clasificación das que vostede dixo aquí é iso? Por favor, explique vostede se iso para vostede é un equipo de protección individual. Vostedes non teñen absoluta vergoña. Eu denunciaba onte na Comisión de Facenda o enésimo recorte en saúde laboral para as traballadoras e traballadores de sanidade. Programa de prevención de riscos laborais, partida 640.6, señora conselleira, un 18% menos. Uns míseros 24.600 euros para prevención. Dende 2012, levan vostedes recortado 53,5% nesta partida. Son vostedes uns hipócritas. Logo veñen a loar o persoal sanitario público e logo lle recortan todo, incluso a saúde laboral. Peza importante.
importantísima en saúde pública. Sin embargo, y después de todo esto, resulta que ahora mercan equipos de protección. Otros diferentes, os que se mercaran antes. ¿Qué teñen que dicir sobre os traxes permeables a líquido, señora conselleira? Por que dixeron aquí que o día 2 había equipos en todos os PAC, en todos os puntos de atención continuada, e vostede acaba de dicir agora aquí que foi a partir do día 7 cando se empezaron a recibir? Aclare, aclare, señora conselleira. Señora conselleira, hai unha cousa peor que a desorganización, que xa é moi grave. É precisamente a falla de información. A miúdo chamannos a nos alarmistas, pero son vostedes coa súa política de desinformación que les sementan o medo e a desconfianza. Ese día 2 de outubro, o señor Rubiar afirmaba que os traballadores e traballadoras se desinformara que o mesoeiro fora designado como centro de referencia. Falso. A quen se informou? A que traballadores se informou? Os cargos de confianza? Enterámonos polos medios de comunicación. Posteriormente enviouse un correiño, un mísero correo, o correo interno dos Sergas, que eu tamén teño, por certo. Dixo tamén que estaban continuamente informados. Mentira, desinformación e ausencia de formación. Vídeos de YouTube, iso sí. En Galicia tamén, non só en outras comunidades autónomas, se puseron eses vídeos de YouTube. Entenderán vostedes que ninguén poida confiar neste goberno. Sen posibilidade de facer prácticas poñendo o equipo de protección. E só algúns poucos profesionais recibiron esta formación, ademais. Agora empezan a dala a máis profesionais. Pero ata entón, e cando preguntei, non se estaba dando esa formación. A súa xestión, señora conselleira, é unha vergoña. Dixo este señor, o 2 de outubro, que nese momento calquer hospital intermedio dos Sergas, leo literalmente, conta con todos os recursos humanos e técnicos para poder atender a un paciente con enfermidade por virus do Ebola. Falso. Mentira. Con que? Con batas de papel, señora Mosquera. Sen formación, con persoal eventual fixo, os que vostedes andan movendo continuamente por todos os servizos dos hospitais. Con precariedade laboral, señora Mosquera. O seu discurso non se sostene. Eu relatei as deficiencias, ademais, dos cubículos, esas habitacións que vostedes habilitaron para os pacientes con ébola no Meixoeiro. E ridiculizouse a miña intervención. A bella técnica dos ignorantes, tratar o adversario de ignorante. Pero a súa ignorancia é atrevida. Días despois de dicir aquí que non era necesario o illamento aéreo, se confirmaba o primeiro caso no Estado. E obviamente a información fluiu ata a saciedade. Certo é que o virus non se transmite por vía aérea, eso é certo, pero está catalogado como risco biolóxico alto, un 4, e polo tanto, o aislamento, as medidas son as máis elevadas, incluído o aislamento aéreo. Xa que o señor Rubial, non sei se descoñece a legislación, espero que vostedes sí, e o se nos aclare estas condicións. Nomearei rapidamente por falla de tempo. 2 habitacións en vez de 4 que vostede anunciou. A entrada é unha saída de emerxencia, señora Mosquera. Comparten pasillo e entrada con enfermos de hemodiálise. Grave, señora Mosquera. Si ven un paciente enfermo de ébola, van quitar a diálise dese hospital. A onde van a levar os enfermos? A filtración non é EPA. Non funciona ben a presión negativa. Non conta con zonas de sucio e limpo. Onde se van poñer e quitar os EPI? Só hai unha esclusa, a mesma para o sucio e para o limpo. Isto é un desastre, señora Mosquera. Onde están esas duchas que dixo vostede? Por onde van a entrar os pacientes coas camillas? Se entran por urxencias, cale o circuito, señora Mosquera, que vai seguir esa camilla. E se acude por urxencias ou vai a un centro, a un punto de atención continuada, que protocolo hai para desinfectar ou para utilizar despois esas instalacións? Díganos aquí, señora, protocolo e cale. E para rematar, 4,1 millóns de euros de orzamento para a cooperación da Xunta de Galicia. Unha miseria, menos do 0,1%. Se a enfermidade comezase por Occidente, obviamente xa teríamos medicacións. Esa é tamén a hipocresía dos gobernos que non invisten en cooperación como noso e é manifestamente un escándalo. Isto é o sistema capitalista, os tratamentos non eran rendibles e, polo tanto, non se desenrolaban por parte das farmacéuticas. Vostedes, os gobernos, teñen a responsabilidade de axudar e non mirar cara outro lado cando a xente morre. Pero que pasa? É que é en África, non é en Occidente. E, polo tanto, señora Mosquera, espero que na súa intervención me aclare todas estas dúbidas.